Saudos, que tal como está no proxecto de ampliación da depuradora da Silvouta presentado venres polo alcalde provoca moitas dúbidas o PP. Os populares creen que Martiño Noriega está a actuar de xeito irresponsable co problema do saneamento na cidade e tamén ca municipalización da hora e do guindastre. Para Agustín Hernández, o papel do rexedor a este respecto foi o dun alcalde bolivariano. Tralo que o PP considera un xogo perverso de Compostela Aberta para rexeitar o convenio de Edardo Souto xoves no pleno, o alcalde presentou o venres o proxecto de ampliación da depuradora da Silvouta, unha presentación, segundo Agustín Hernández, froito da improvisación. Son moitas as dúbidas que xera esta alternativa ao PP, que acusa Martiño Noriega de irresponsable. A min gustaríame que o goberno local respostara a todas estas preguntas, inda podería ter máis preguntas, pero non vou alongar a miña rolda de prensa. En todo caso, creo que esta serie de preguntas, insisto, podría haber moitas máis, acreditan a irresponsabilidade que cometeu o goberno de Compostela Aberta e o señor alcalde con este plantexamento. Non teño ninguna dúbida, xa o dixen nos dous plenos que tivemos, que ao alcalde dalle absolutamente igual que Santiago teña ou non teña depuradora. Moi crítico se amosou tamén Agustín Hernández cas formas e co fondo da municipalización da hora e do guindastre. Para o voceiro popular, a actuación de Martiño Noriega no pleno do xoves foi propia dun alcalde bolivariano. Un alcalde bolivariano que despreza a normativa. A verdade é que todos podemos comprobar como o alcalde púxose estupendo cando levantou o reparo no expediente da hora e do guindastre. Bueno, gustaríame que pois a xente visualizara en streaming que quizáis é certo que pois tivo ali un subidón cando levantou o reparo, pero tamén algo de medo, porque obviamente ninguén, e por suposto un alcalde, pode estar por riba da lei. Tamén crítico Hernández o panfleto que Compostela Aberta fixo público pola municipalización e na que asegura o voceiro popular se din moitas mentiras. O PP pedirá unha reunión urxente do Consello de Administración de Tusa para que aclaren a folla de ruta de cara á xestión directa do servizo. Os socialistas tamén quixeron entrar a valorar o proxecto de ampliación da depuradora da Silvouta. O PSOE provócalle tamén moitas dúbidas esta alternativa. En calqueira caso, Paco Reyes di non entender por que non se presentou antes cando o estudo di databa de hai un ano. Que fixo Compostela Aberta nestes dous anos? Esa é a pregunta que formula o PSOE unha vez quedou rexeitado o convenio da depuradora do Souto e o goberno local presentou a súa alternativa ao día seguinte, proposta que pasa por ampliar a actual edar. Os socialistas non entenden por que o alcalde non presentou este proxecto no pleno. Eu penso que, se tiña xa unha proposta concreta, xa podería polela ter en riba da mesa precisamente no pleno dos xoves. Por resulta que o xoves non fai proposta e o venres presenta unha idea. Agora falaremos un pouco desa idea. A falta de respeto que tenamos ao caro pleno é absoluta. Lembra a Reyes que o estudo da USC que avala o proxecto é do ano pasado. O voceiro socialista formulou unha serie de dúbidas ao respecto desta alternativa. Reyes tamén quere que Compostela Aberta aclare como se vai financiar a nova edar, cal vai ser o reparto de custos e se de verdade non se van perder os 30 millóns de fondos FEDER. Pois o alcalde quixo aclarar que a data do informe de marzo deste ano e non de 2017 volveu defender a solvencia do proxecto. Si está datado no 2017 ten que ser por unha errata, porque se encargou 22 de febreiro deste ano. Entón, entregouse en marzo e unha vez que se entregou foi cando fixemos público aos primeiros os portavoces. Hai veces que hai determinadas confusións que con preguntar xa chegaría. Eu non me din conta esa rata, pero o informe e a proposta técnica do departamento é deste ano. Bueno, pode dese preguntar ao propio departamento da universidade. Non hai nada que agochar ao respecto diso. Este luns deixanos unha das imaxes máis senlleiras do ano, e que hoxe celebrouse a poxa das uñas de San Lázaro. Dúcias de veciños deronse cita arredor da igrexa do barrio para conseguir algún dos lotes que se sorteaban o mellor postor. Hai bolsos nuestros. 8 €. 6 €. Non hai xe, 8 € por iso. 8. 8. 9. Cerro con poco. Deixaron aquí 9, Antonio. 9. 10. 10. 10 a la 1. 12.
15 a la una. 16. Con esta tradicional poxa, San Lázaro despide as festas do barrio que se celebraron esta fin de semana e que deixaron uñas, moitas uñas, nunha vintena de locais da zona. Son moitos os veciños de outros barrios que se achegan este luns á igrexa de San Lázaro para ver e mesmo poxar por algún dos lotes. Pois se podo leválas todas, non, eso. Hai que ter carta para leválas todas, eh? Esta trae 2000 euros na carteira para leválas todas. E vostede como as prepara? Eu, cocidiñas. Non ten truco, non? Non, o meu truco é cocidinho. Eu son unha vella xa, ahora, hombre. Son unha tradición que se mantén, levase moitos anos. Eu conocía moito un señor que as poxaba todos os anos, que poxounas hasta os 83, 84 anos, Ramón se chamaba, que é moi famoso, nestas festas poxando as uñas. Pero, bueno, eu debira comelas, non. Estamos a ver o ambiente, pero non teño. Non podo comprar. Entre os veciños que comeron nalgúns dos restaurantes que participan na Festa da Uña celebrarase un sorteo. O boleto gañador, correspondente ás últimas 4 cifras do sorteo da Lotaría Nacional do 22 de marzo, terá unha cea degustación e unha noite de hotel para 2 persoas en Silleda. Este sábado arrancou co pregón de Francisco Durán a Semana Santa Compostela 2018. Por diante teremos 17 procesións a primeira xa este venres de Dores. 13 confrarías con 17 procesións percorrerán as rúas de Santiago nesta Semana Santa. Os festexos arrincaron este sábado na Igrexa da Orde Terceira coa lectura do pregón que correu a cargo do decano da Facultade de Historia Francisco Durán. A primeira das procesións será este venres de Dores, coa confraría do noso Pai Xesús Nazareno e a Virxe das Dores. A procesión sairá ás 9 da noite da Igrexa de San Miguel dos Agros. O mundo da cultura está de loito pola morte do director do Museo do Pobo Galego, Carlos García Martínez. O tamén membro da Real Academia Galega recibiu sepultura esta tarde en Figueiras tras permanecer a capela ardente ao longo da fin de semana no mesmo museo. Carlos García Martínez, director do Museo do Pobo Galego e membro da Real Academia Galega, faleceu o pasado sábado en Santiago. A capela ardente deste ilustre compostelán permaneceu aberta ata esta tarde no Museo do Pobo Galego, por onde pasaron a renderlle homenaxe numerosos persoeiros. Esta tarde foi enterrado na parroquia de Figueiras. Dirixiu o museo dende 1999, pero ao longo da súa dilatada trayectoria tamén foi fundador da Fundación Castelao, foi membro da Fundación Pedrón de Ouro e presidente do Consello Galego de Museos. O martes ás 5:15 da tarde comeza a primavera. Despedimos así un inverno pasado por auga, pese á sequía que nos acompañou ao longo de boa parte do 2017. Tivemos unha vintena de borrascas na estación que imos deixar atrás, 8 delas ben intensas. Ás 5:16 minutos do martes 20 comezará a primavera, cuxo inicio está sinalado polo paso aparente do sol polo punto Aries. Esta nova estación extenderase ata o 21 de xuño, momento no que se rexistrarán 15 horas de luz e 9 de escuridade. No inverno que deixamos por fin atrás, tivemos en Galicia 20 borrascas, das que 8 foron ciclosénises explosivas. Unha estación coa que conseguimos decir adeus á sequía, recuperando os valores hidrolóxicos normais para esta época do ano, sobre todo nos encoros de Galicia Costa. Saibamos entón como imos dar a benvida a primavera, os detalles do tempo de seguido grazas a Meteo Galicia. O martes en Galicia agardanse intervalos de nubes e claros con posibilidade de algún chubasco ocasional. A cota de neve estará sobre os 500-600 metros e as temperaturas mínimas estarán en lixeiro descenso, con xeadas en puntos do interior. Os ventos soprarán moderados do nordés. En canto a mércores agardamos ceos con alternancia de nubes e claros, máis despachados canto máis ao sur. As temperaturas máximas terán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán do nordés moderados. O xoves teremos un aumento das nubes a medida que avance o día e precipitacións que comezarán polo oeste á tarde, xeneralizándose o resto do territorio pola noite. As temperaturas quedarán sen cambios e o vento soprará moderado do sudoeste. O martes en Compostela amenceremos con posibilidade de chuvias que irán disipando conforme avance a xornada. As temperaturas mínimas baixarán ata os 4 graus.
O mércores agardamos xeadas matinais e ceos despexados a partir do mediodía. As temperaturas manteránse sen cambios. En canto ao xoves, teremos unha xornada inestable con ceos cubertos e chuvias, sobre todo pola tarde. As temperaturas mínimas continuarán á baixa. Comezamos semana repasando algunhas actividades interesantes para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Rematamos así o resumo da actualidade da xornada en Santiago. Agora toca tempo de deportes co Punta e Tacón, con Silvia Castiñeiras. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.